tardes a todas e a todos a esta homenaxe a este grande que é Méndez Ferrín. En primeiro lugar, gustaríame dar as grazas, sobre todo ao Ateneo, porque sempre que tentamos organizar algo sempre están aí, sempre nos acollen, están a nosa disposición para todo, nos dan facilidades, e queremos agradecer enormemente poder estar aquí facendo este acto. Tamén a todos os convidados que nos acompañan hoxe e que van a participar nesta homenaxe. Francisco San Pedro, Luis González Blasco Fos, somos moitos na mesa, Xosé Luis Axeitos, que nun primeiro momento non estaba no cartaz anunciado, pero queremos darlle as grazas enormemente por no último momento poder achegarse ata aquí. E tamén a Xosé Manuel Beiras, que o teño aquí ao meu carón, que é todo un placer volver a velo por Ferrol, e que tamén sabemos que fai un gran esforzo en desplazarse ata aquí para estar presente neste acto. Tamén a xente que organizou todo isto e que sentía que esta homenaxe era obrigada e necesaria, e sobre todo tamén aquí na nosa localidade de Ferrol, porque sabían desa debilidade que ten Méndez Ferrín por Ferrol, pola nosa cidade. Bueno, sobre todo tamén a todas e a todos vos por estar aquí presentes e asistir. Antes de comenzar, quería facer un breve comentario, unha pequena referencia que non ven moito ao caso deste acto, pero bueno, que era pola nosa parte necesario, porque xusto a estas horas hai outro acto coincide no campus de Esteiro, en Ferrol, de Ferrol con Palestina, en colaboración coa universidade, e sabemos que hai moita xente que está ali que lle gustaría asistir hoxe a esta homenaxe e non pode, pero bueno, queríamos aproveitar este foro que temos para anunciar que eles van a seguir facendo actividades. A peza teatral que están facendo agora mesmo ali está encadrada nunha programación dunha exposición que se chama Heart of Gaza, de debuxos e obras infantís de nenos gazatíes baixo o xenocidio, e que aproveitamos para convidarvos a todos vos, aínda non a víchedes, a pasar por ali ata o 17 deste mes, que vai a estar aberta no campus de Ferrol, no salón de exposicións. E tamén mencionar que este sábado, día 11, vai haber tamén un acto simbólico no Peirao de Curuxeiras, tamén organizado por Ferrol con Palestina, pero é un acto unitario que apoia moitos partidos, asociacións e colectivos. A 7 da tarde no Peirao é un acto con poesía e música para despedir a esta nova flotilla que vai a sair en breve o día seguinte rumbo a Gaza de novo para romper o bloqueo e denunciar a situación que se sigue vivindo ali, que desgraciadamente non se fala moito nos medios últimamente, e mostrar o noso apoio a Palestina e a nosa repulsa a todo o que está a acontecer nestes momentos no resto do mundo. Vivimos tempos moi escuros e moi complicados, e nada, queríamos deixalo dito. Dito todo isto, comentar que este vídeo que acabamos de ver, co que abrimos, pertence a un documental chamado Os mundos de Xosé Luis Méndez Ferrín, que é de 2019, realizado por Manuel Forcadela. Repasa a vida e obra do autor con 17 testimonios de figuras da cultura galega e analiza o impacto literario e periodístico de Ferrín na nosa historia. E que podedes velo completo porque nos recollimos uns fragmentos que nos pareceron interesantes, pero por falta de tempo non podíamos proxectalo todo, así que o tedes en YouTube, podedes velo ali completo se non o coñecíades. Xa entrando en materia, o objetivo desta homenaxe tamén é facer un repaso pola vida e obra de Méndez Ferrín. Necesitaríamos moito tempo para repasala toda e analizala profundamente, pero temos solamente dúas obriñas. Gustaríanos tamén ter contado coa súa presencia aquí hoxe, pero bueno, xa sabedes que
polas súas circunstancias de saúde, pois estaba moi complicado que pudera desplazarse. Pero bueno, de algún xeito está aquí presente tamén con nós agora mesmo, porque contamos con grandes amigos e grandes compañeiros nesta mesa que van compartir con nós a súa visión de Xosé Luis como político e como figura clave na nosa literatura. E bueno, esperamos tamén que nos conten algunhas anécdotas de vida del e demais. Nada, temos moito programado con estas intervencións dos nosos convidados, tamén algunha que outra proxección máis, lecturas de poemas, algún texto e un feche musical a cargo de Manolo Bacallao que tamén vai a poñer o toque de música a esta homenaxe. Bueno, vou comenzar así cunha pequena, uns apuntamentos para ser breve sobre as biografías da xente que está aquí sentada ao meu redor, que xa coñecedes todos, pero bueno, empezo por Francisco Sampedro. Moi boa tarde. Doutor en Filosofía, escritor e traductor, Premio da Crítica de Ensayo en 2 convocatorias, polos seus libros Ideoloxía e Distorsión e a Violencia Excedente. Impartiu conferencias nas universidades de Lausanne, Poitiers, Boloña e na École Normale Supérieure de París. Membro, entre varias organizacións culturais, da Escola Europea da Psicoanálise e fundador da revista El Pensamento Crítico a Trave de Ouro. Fuxo director e a figura homenaxeada hoxe, Xosé Luis Méndez Ferrín, a quen lle une ademais unha amizade de 40 anos. Tamén camarada do mesmo desde os tempos da Unión dos Traballadores do Ensino Galego. Moitas grazas por estar hoxe aquí con nos. Grazas. Tamén nos acompaña Xosé Luis Axeitos, escritor e investigador, membro da Real Academia Galega, cunha amplia obra escrita. Foi conferenciante, participou como relator en congresos sobre o exilio e sobre os distintos escritores galegos, organizou os congresos de Luis Ioane e Rafael Dieste, colaborou en exposicións relacionadas co libro galego na Argentina e coas biografías de Rafael Dieste e Daniel Castelao. E forma parte do Consello Editorial da Biblioteca do Exilio e do Consello da Redacción das revistas Citania, Cuadrante, Unión Libre, e tamén ten publicado artigos en Boletín Galego da Literatura, Ínsula, Berga, A Trave de Ouro, Grial, Turgai e Celta. Moi boa tarde, non o vexo, pero aí está. Graciñas por estar aquí con nós tamén. Luis González Blasco, contacta en 1960 con o grupo Brais Pinto, onde, entre outras persoas, estaban Bautista Álvarez e Xosé Luis Méndez Ferrín. Ali coñece a Raimundo Patiño, quen exercerá unha grande influencia nel. Xa na Galiza incorpórase ao Consello da Mocidade. Será expulsado do mesmo, como todos os membros considerados comunistas, pelo sector piñeirista do mesmo. Con unha boa parte dos expulsos e persoas de xeracións anteriores, como Luis Soto e Celso Emilio Ferreiro e Méndez Ferrín, fundan a UPG o 25 de xullo. En 1968 tivo que exiliarse a Francia, onde se licenciou na Universidade de París. Ali na súa tese de mestrado estuda algúns aspectos da fonoloxía do galego, aplicando as teorías de Chomsky. En 1978 abandona a UPG para se integrar no Partido Galego do Proletario, asistindo ao seu congreso fundacional. Desde entón, moveuse sempre no mundo do independentismo. Profesor aposentado da Lingua e Literatura, membro da AGAL e académico numerario da Academia Galega da Lingua Portuguesa. Ten publicado traballos en revistas como Agalia ou o Boletín de AGLP, tamén en libros colectivos ou de homenaxes. En 2022 publica a UPG en Portugal e algunha coisa máis, que é un complemento do libro publicado en 2012 e en 2023 Celso Emilio Ferreiro, nacionalista galego. Foi un dos promotores principais da organización de núcleos da UPG en Francia, Holanda, Reino Unido, Italia, Suiza e Alemanha e participou na redacción da Carta de Brest. É salientar que a Carta de Brest tivo unha enorme trascendencia política en toda Europa ao denunciar os réximes fascistas e a opresión colonial das nacións en Estado.
xa que logo estamos diante dunha persoa referente excepcional do Movemento de Liberación Nacional Galego. Moi boa tarde e moitas grazas por acompañarnos tamén. Finalmente presentar a Xosé Manuel, que eu creo que non necesita presentación ninguna, todos coñecemos. Bueno, verdad? Pois nada, político, economista, escritor, catedrático de estrutura económica, líder do BNG durante moitos anos, fundador da ANOVA. Bueno, todo isto xa o sabemos. Se non fago presentación, o que vou aproveitar é para darlle os parabéns, porque sei que acaba de cumplir os 90, está estupendo, sigue activo na súa casa, na Rebollarne ali tocando piano, escribindo, lendo e facendo de todo. Dicir de Xosé Manuel que el e Méndez Ferrín son dúas das figuras intelectuais e políticas máis influentes do nacionalismo galego contemporáneo, a menudo referidos como os dous grandes referentes de Galiza. Comparten unha longa trayectoria e afinidade política e cultural. Mao Zedong dixo nunha ocasión: a historia é o síntoma e nós o diagnóstico. Pois o diagnóstico, no caso da nación galega, foi sempre común entre Beiras e Ferrín, malia as pequenas diferencias políticas que poideran ter. Ambos os dous sempre defenderon o mesmo, unha concepción do nacionalismo galego internacionalista e unha intransixente oposición contra todo tipo de oligarquías. E o que é de moitísima máis importancia, unha amizade inquebrantable. Feitas as presentacións, que non temos casi tempo e moito por diante, imos dar paso a unha lectura dun texto enviado por Fernando Ramallo, que nos vai ler Francisco Sampedro. Boa tarde, moitas gracias pola vosa presenza. O texto que enviou, hai moita xente que enviou textos para esta lectura, xente que non pode estar aquí, pero algúns deles se tardaron moito en enviaros, quero dicir que ni siquiera 24 horas, entón non se pode dar lectura a todos, non? Eu vou dar lectura entón ao texto de Fernando Ramallo, que é catedrático de Lingüística da Universidade de Vigo, e o compilador da obra xornalística de Ferrín. Este texto hai que entendelo como, en efecto, unha reflexión del sobre a obra de Ferrín, en concreto do libro Con pólvora e magnolias, que se cumplen 50 anos da súa publicación, e hai que entendelo, reitero, como unha reflexión persoal sobre este libro, sobre Con pólvora e magnolias, donde intercala frases textuales do libro. Entón, así hai que entender. Dí así: pasados 50 anos, seguimos reclamando a liberdade para o meu povo, en todas as dimensións da vida, porque en cada espazo, desde a infancia do menino que dorme ata os defuntos en desamais mentidos, sermos un pobo feito, supón, de primeiras, o reconhecemento permanente daqueles que o deron todo por estarmos nos aquí, daqueles que receron as sementes da certeza e loitaron para superar a servidume voluntaria que caracteriza o mundo, desde a escravitude ao capitalismo. Pero, sobre todo, a liberdade reclamada supón un inapelable rexeitamento das formas imperiais, violentas e crocantes, estruturais, superestruturais e conjunturais que vive a Galiza desde moito tempo atrás. Pasados 50 anos, permanece a nostalgia do futuro dunha mocidade perdida, que loitou e deixou a vida por desexar un mundo mellor, afastado do fascismo e as súas miserias, coa morte como pórtico terminal da escravitude, á espera dunha poboación máis fera e legal. A penuria de que naquelas condicións, consecuencias do franquismo, mas tamén nestas do capitalismo aterrador, somos idos sen ter chegado. Pasados 50 anos, o mar e os ríos continúan vertebrando a condición imposible de cada cousa. A dialéctica como eixo de existencia e do percorrer nas injusticias que caracterizan a condición humana será requizada desde unha injusticia decadente.
Por iso, diante do pai niño, continuamos querendo que os nosos disparen dinamita sobre do río nunha festa que celebre o paso dialéctico de todas as cousas do mundo. Pasados 50 anos, a carón da magnolia, permanece intacto o deceso do pranto, as instancias do noso pasado, a magnífica luz da sombra tatuada, o amor sufrido polo vencemento que supón o silencio, a soidade e o quebranto, mas tamén a labranza do gozo, os sorrisos líquidos e os bicos sen os cales apenas poderíamos subsistir. Pasados 50 anos, miña señora, soan cada vez con máis intensidade as tenebrosas trompetas do Deus, nesta permanente espera dun tempo novo que permita aos que venin tras nós suturar as feridas dos que o deron todo por superar o vello mundo que agora morre cheo de monstros, adaptando a estremecedora frase de Gramsci. Pasados 50 anos, seguimos chorando por as desgracias que resen no día a día da inmensa maioría da poboación, mas non perdemos a esperanza xunto ao brillo de Confucio, Heráclito e Mao Zedong, de manter intactos a force e o puño, iluminadores desde o fondo dos espellos que flúe constante nun río do tempo no que habemos de afastarnos da corrente, da contracorrente devastadora que supón a ruína da humanidade. Pasados 50 anos, as rosas no ferrol de ferro non paran de medrar, porque o asesinato de Daniel Niebla e Amado Rei e as dúcias de feridos que a manifestación de 1972 marcaron un antes e un despois na loita proletaria por unha vida xusta. Mais, con certeza, son moitas as rosas que van seguir cubrindo as perdas de camaradas que loitan contra o gran silencio que estala e trae un tiro no antigo. Pasados 50 anos, a nosa causa... Usted é unha poesía para vostede. Pasados 50 anos, a nosa causa segue a ser pedir patria ou morte. Bueno, despois. Como o comandante Guevara lembrou tamén no seu memorável discurso de 1964 na Asamblea Xeral da Unión. Esa lembranza está hoxe máis presente que nunca antes, tanto no plano internacional como na nosa Galicia. Temos que sair da servidume voluntaria que reza a tiranía nas falsas democracias e recuperar a bandeira vermella que nos viste. Pasados 50 anos, lembramos a dramática tortura e pasamento final do Enrique Mancos, para sempre monumento, evocada por triste Stephen nos doces crepúsculos das vacacións federalistas europeas de antaño. Por iso, el, Ulrike, grito, en palabras de Frank Darrame e Darío Fo, contra o capitalismo, a opresión, o statu quo, a dominación masculina, a pobreza e a propiedade privada. Pasados 50 anos, Stephen segue dando conta dos traballos de Marusina como naturalista e tamén desde a atmósfera telúrica que supón para nós o final dun proceso de leituras instructivas, as que imos e vimos nunha senda chea de abellas, bacalouras, formigas, moscas, grilos e escarabellos. Por todo isto, pasados 50 anos, reclamamos que a magnolia ocupe o espazo da razón, da emoción, do entusiasmo, da solidaridade, do fin do capitalismo e de todos os seus tiranos que volvamos polvorear a un sistema mundo diferente, por complicado que parece. Moitas gracias. Bueno, despois deste texto que enviou Fernando Ramallo, imos a escutar un poema coa voz de Antón Covelo, de Alexandre Bóveda, que supoño que anda por aí está. Hostia, levante. Mariano, non me toques aí ao grano. Iriña, eres máis grande, con a poesía. A tua cultura, así non temos ditadura. Bueno, Escolta. Escolta. bueno, sí, supoño que se escoite, se non que se agora. Vou ler un poema que escribeu Ferrín no ano 1980
E baixo o pseudónimo de Heriberto Bens, que era, bueno, un alias que utilizaba ele tamén para publicar algún poema un pouco máis picantón. E é un poema que se chama Para Alexandre Bóveda, asesinado. Cando a pupila, derradeira imaxe, reflexou, xa sen lume, aquil piñeiro, e ti ficaches, Bóveda, senlleiro, testemunha para sempre dista aldraxe. Cando che percutiu no peito a torta, ira descarregada por España, cuidaron os verdugos, que fazaña, era deixar en ti a Galicia morta. Pero esqueceron teu sangre sobre a terra, esta esperanza que nos outros corre, e non tolleron a verdad que berra, baixo a lívida luz que nos aterra, sobre esta teima que xa nunca morre. Galicia se de erguer en pé de guerra. A mí no. Quedades co meu colega Alex Díaz, que os vai ler outro texto. Moi ben. Hola. Eu vou ler o texto que mandou Manuel Tiriño, que non pode estar aquí presente. E nada, bueno, Manuel Tiriño, profesor da Facultade de Xornalismo de USC, escritor, tradutor e cofundador xunto a Ferrín da Trave de Ouro. E o texto titúlase Machín. A facultade de dar cousas novas, tamén de propor cousas que non están á vista, cousas que algúns consideran moi dificultosas ou imposibles, é unha das características do gran artista vigoroso intelectual crítico que é Xosé Luís Méndez Ferrín. É o Machín o que, ao dicir flor no medio do inverno, fai que nos veña á cabeza unha flor e que podamos ver os mesmos detalles dunha flor. Ferrín foi o mozo que nun panorama literario no que se impoña o realismo reductor, no medio dunha ditadura fascista, comenzou por escribir literatura fantástica como de Percival e outras historias. O Ferrín mozo, afouto imaginativo, ia a contracorrente. Comezou a escribir nunha lingua perseguida e nun estilo que non era o da moda literaria castelá. Porén, Ferrín nunca foi autocomplacente, senón ardido. Con todo o poder do seu Machín, no seu segundo libro, O crepúsculo das formigas, mudou de rexistro literario e ofreceu un abano de estilos literarios que van do fantástico a certo realismo comparable aos filmes neorrealistas italianos. O Machín é un instrumento de sobrevivencia. Amosou no Jack London na novela O viaxeiro astral, na que un preso someso a illamento severo e mobilizado cunha camisa de forza consegue sobrevivir durante moito tempo a punición arbitraria e cruel por conta do exercicio da imaginación. A novela de London recibiu homenaxe do Ferrín en Bretaña Esmeraldina, obra de experiencia carcelaria na que a imaginación non só permite sobrevivir os castigos e torturas dos oficiais de prisión autonómica, senón tamén elaborar un plan de fuga. Cando se repara na cronoloxía literaria da obra de Méndez Ferrín, bótase de ver que boa parte dela escribiuse nos períodos en que estivo encarcelado polos franquistas. As magníficas fábulas morais e políticas do Xosé Luís son, en moitos casos, a firme resposta cívica e estética dun Machín poderoso. O Machín de Ferrín nunca parou. Logo de experimentar intensamente con irismo a narración epistolar e moitos aspectos da narración oral en Bretaña Esmeraldina, ofreceunos distintas formas de escritura, realismo en arraianos e no ventre do silencio. Non só celebra o Machín narrativo e poético de Xosé Luís, senón tamén o Machín político, o que debemos a creación da UPG e o éxito de mobilizacións cruciais como a de Castrelo de Miño, a creación do Partido Galego do Proletariado, da Fronte Popular Galega, do Boletín Independentista Espiral ou da revista Trave de Ouro, na que hai un espacio para críticas e propostas políticas imaginativas e innovadoras. O Machín de Ferrín ten tamén afoutos e brillantes momentos humorísticos. Poño por caso a secuencia de artigos da serie No fondo dos espellos, nos que xogando cos límites da verosimilitude suxeriu que a paternidade de Rosalía de Castro podería ser atribuir a Gerard de Nerval. Méndez non só é un poeta, narrador e ensaísta sen par. Foi e segue a ser un político lúcido e valente, ben galego, independentista, abofé, mas non limitado ao ámbito local. Bótase de ver en todo o que escribiu nos artigos do Faro de Vigo recompilados nos 3 tomos editados pola Universidade de Vigo co título No fondo dos espellos e faise igualmente patente da amplitude temática da revista de pensamento crítico que dirixe dende hai máis de 30 anos, a Trave de Ouro. É un placer e unha gran sorte poder seguir dándolle voltas ás cousas con Xosé Luís.
Estou certo de que a política das letras do país van seguir agradecendo por moitos anos o inmenso esforzo imaginativo e ético do Xosé Luís, o mozo aquel que o Maxín lle deu para pensar, no medio dunha miserente dictadura que podía e debía exercer a liberdade de opinión e creación. Que cabeza, a do Méndez. Que vai ler o texto de Andrés. Eu vou ler un texto de Anxo Angueira. É que son moi baixinhos. Iso que puxen da cor. Bueno, eu vou ler un texto de Anxo Angueira, doutor e profesor da Universidade de Vigo, presidente da Fundación Rosalía de Castro e gran coñecedor da obra de Xosé Luís Méndez Ferrín, desde a guía de lectura de Con pólvora e magnolias, pasando pola súa tese de doutoramento Bretaña Esmeraldina e o sistema literario galego, ata a recente publicación da poesía reunida de Ferrín. Non me é posible estar hoxe no ferrol das dúas rosas que foron Daniel e Amador, ou Pablo Iglesias e Concepción Arenal, no ferrol de Xosé Ramón Reboiras Noia. Por iso vos mando estas palabras, para vos dicir que estou a vosa beira, nesa homenaxe ao que considero todo un referente, un modelo, un verdadeiro mestre. As achegas de Xosé Luís Méndez Ferrín no ámbito literario, intelectual e político resultan xa non só indispensáveis, senón mesmo basilares na configuración da Galicia contemporánea. Con el, a estirpe herdada de Prisciliano ou Sarmiento, de Rosalía ou Manuel Antonio, de Murguía ou Castelao, faise río medrado que se enriquece e se diversifica, que discorre polas marxes resistentes, moitas veces silenciadas e ocultas, pero que son, aínda a contracorrente, o camiño necesario e limpo que asegura o avance inexorable de toda a nosa esperanza. Porque o río de Ferrín leva moito tempo irrigando o campo cultural e político galego con augas de razón e arte intensamente fertilizantes. Nese caudaloso río luminoso, bebemos e nos bañamos hoxe, como beberán e se bañarán as xeracións futuras, contemplando nos seus espellos, arremuñados pero límpidos, o devalarse, en fin, dunha nación en marcha e o seu principal tesouro, que non é a lingua nin a cultura, que é ser dona dese proxecto de liberación que Ferrín, como escritor, como mestre ou camarada, axudou como a ninguén a enriquecer, a dirixir e a afortalar. No ano de Otero antifascista, terra a nosa. E damos paso xa a esta xente que está ao meu redor na mesa e a primeira intervención vai ser para vos que ten xa o micro. Ben, boa tarde. Esta tarde eu levei unha sorpresa cando nesa proxección que eu descoñecía ouvin como Outeviño falaba de que en 1957 Ferrín erguera a bandeira con Percival e outras historias. E digo que levei unha sorpresa porque ese libro foi para min tamén unha bandeira. Foi como eu coñecín Ferrín, que non coñecía personalmente de nada, pero coñecíno lendo ese libro. Depois, algún tempo despois, eu tomei contacto en Madrid, achegueime ao grupo Brais Pinto e ali en Madrid coñecería Ferrín. Non lembro cando, porque cando eu cheguei Ferrín non estaba
no grupo porque estaba na tropa nas Canarias, estaba facendo a mili, que se lle chamaba. Pero, en fin, tratei moito a Raimundo Patiño, que eu non quero deixarlo de mencionar, porque Raimundo para min foi un descubrimento, foi ver o primeiro independentista co que eu coincidía. Por dicer algo de Patiño, direi que Patiño era o propietario dun exemplar da primeira edición do Sempre en Galiza, edición que circulaba porque había moi poucos, e lo tiña, e nós íamos lendo por turnos. Ali coñecín eu ese libro. Eu coñecín Ferrín, pois, nunha desas permisos que el tiña cando estaba a facer a tropa, e chegou a Madrid e ali sorprendeume moito, e comezamos unha amizade que desde ese ano, non sei se sería o 60 ou 61 do outro século, do século XX, e que dura até hoxe. Tamén comecei, digamos, unha ligazón política que tamén máis ou menos permanece até hoxe. Fálase sempre de quen naceu antes, e naceu o Partido Socialista Galego no 63 ou a Unión do Pobo Galego no 64. Aínda que se dá como data canónica o 64 para a Unión do Pobo Galego, en realidade xa no 63 estaba ese proxecto. O que pasa é que chegara por aquelas datas un maravilloso mariñao, era de San Miguel de Reinante, o Antón Moreda. Antón Moreda viña coas ideas de renovar o galeguismo político que tiña desaparecido na Galiza por parte, como organización, por parte da editorial Galaxia, fundamentalmente por Ramón Piñeiro e García Sabel, e sustituírano por un galeguismo apenas cultural. Entón, o Antón creou aquí o Consello da Mocidade, que coincidía en parte co nome do Consello de Galiza, de quen el viña a ser un representante. Entón críase ese Consello da Mocidade, que xa houbo algunha referencia aquí, no que eu estaba con Ferrín e con moita outra xente até un día en que fomos expulsos. Expulsión curiosa, porque fora por unha pequena diferencia de votos, comezou expulsando o propio secretario xeral do Consello, que era Antón Moreda, e despois toda aquela xente que éramos considerados comunistas, que moitas veces ni no éramos, sabía máis ou menos, digamos, de esquerda, sí, con ganas de facer política tamén. Pero, en fin, houbera unha pequena diferencia de votos e votáronos e con eso mataron o Consello, porque despois da nosa expulsión o Consello xa non fixo nada. Entón retomamos a idea dos expulsos, retomamos a idea inicial daquela Unión do Pobo Galego
pero xa non limitada a xente nova, non era xa Consello da Mocedade, sino que había xente doutras xeracións anteriores. Xente que procedía de diversos campos, como, comezando polo máis vello e fundamental Luis Soto Fernández, pasando despois pola xeración de Celso Emilio Ferreiro. Carlos Velo era, digamos, o grupo de México todo, onde estaba o Carlos Velo, pero non estaba el só, porque tamén estaba o Caridad Pita, estaba Xoán López Durán, o tío do noso amigo. Ben, cala, amigo. Mario López Rico. Mario López Rico é o sobrinho neto de Xoán López Durán. Nun número de Terratempo saiu unha necrolóxica de Xoán López Durán. En fin, había todo ese grupo mexicano, que pasa que do único que viña a Galiza, entre outras cosas, porque tiña nacionalidade mexicana, que podía vir. Outros tiñan, eran Soto, outros eran refugiados políticos, que pasáballes como me pasou a mí despois, cando tiven que me exiliar, e non podían vir así. Pero él representaba a toda esa xente, pero falaba despois de que había esa outra xente máis nova, representados por Celso Emilio Ferreiro, por Rufo Pérez, que estivera naqueles grupos xuvenis que se chamaban os Ultreias, un paso anterior ás mocedades galeguistas, nos que estivo Celso. Tamén había outra xente que procedía tamén do mundo comunista, como Manolo Caeiro, que procedía das Xuventudes Socialistas Unificadas, que era casi como as Xuventudes Comunistas. Pois entón, estábamos no ano 64, coa fundación da Unión do Pobo Galego, que, en fin, quedamos de fundadores, pois debemos quedar Ferrín, máis eu. Non botes as contas, non? Non botaré as contas. Aí militamos durante moitos anos. A min concederonme o pasaporte español que tiña solicitado varias veces, pero non mo quixeron dar. Tiña o pasaporte, tiña o carrillo, pero nin Enrique Lister nin eu o tiñamos aínda, porque non nos lo daban, simplesmente. Pero ben, despois das eleicións do 77, deran. Eu participei entón no primeiro congreso da Unión do Pobo Galego, o que foi bastante axitado. Votáronos de varios sitios. Daquela xa se notaba que había algúns problemas dentro da Unión do Pobo Galego, de forma que daí se irían dous grupos. Un grupo que acabaron chamando, primeiro era a plataforma dos traballadores galegos, que acabou sendo o Partido Obreiro Galego, o POGA, máis adiante Esquerda Galega, e outro grupo que mantiña o nome Unión do Pobo Galego. E mesmo publicáronse
3 exemplares do Terra e Tempo, co mesmo formato, digamos, co da Unión do Pobo Galego oficial. Pero claro, para distinguirnos, a xente comezou a chamarnos UPC, liña proletaria. Nós queríamos facer un congreso extraordinario da Unión do Pobo Galego, estaba aberto a todo o mundo. Efectivamente, ese congreso celebrouse en marzo de 1978. Eu estaba aínda residindo en Francia, ainda que xa tiña pasaporte, e convidáronme a asistir a ese congreso no que estábamos presentes como bastantes dos fundadores da Unión do Pobo Galego. Nomeadamente estaba Luis Soto, estaba Ferrín, estaba María José Queizán, estaba eu, non sei se había alguén máis. Entón decidimos mudarlle o nome e chamarlle Partido Galego do Proletariado. Despois nacería Galiza Ceibe. Desde aquela, pois, eu movíme sempre dentro do mundo independentista, e Ferrín tamén, evidentemente. Casi sempre nas mesmas fileiras, ainda que algunhas veces houvese pequenas disidencias. E non sei, pero pareceme que non debía falar máis, porque falaronme de que había problemas de tempo, e levo 13 minutos falando. Entón, vou calar e agradecervos a toda a xente, agradecerlle a súa atención. Bueno, boa tarde. A mí encárgame que faga unha semblanza da faceta literaria de Ferrín. Que é moi difícil separala da toda a actividade política, crítica, social, sindicalista, que é unha faceta que Ferrín ten sempre moi presente, aínda que non fixo así alusión directa a ela, pero que, xa digo, é moi difícil porque é unha obra compacta, é unha obra sólida, pétrea, na que está por riba dos xéneros, da extensión, etc. El mismo ten confesado, e foron moitos os críticos que fixeron alusión a que era unha obra unida con uns obxectivos e cunhas liñas vertebradoras moi sólidas, que son as que eu vou a facer alusión, non? En principio, a obra de Ferrín literaria non é unha obra desmesurada, non é unha obra desbocada, non? Como hai outros moitos. Hai hoxe novelistas galegos de 60 anos que triplican a produción literaria xa de Ferrín, non? Eu teño aquí feita unha pequena, son 60 contos en total, repartidos en 50 libros, 7 novelas, a poesía son 166 poemas, aí están, recollidos nese libro, e 5.767 versos. Se os dividimos entre os anos desde que publica o primeiro poemario, 1957, ata día de hoxe, e inda que non sea ata día de hoxe, hasta Contra Maquieiro, que é das últimos poemarios, sale unha media de 85 versos por ano de vida. E 2,4 poemas, non chega a 2 poemas e media, aunque son de moi distinta extensión, por ano. É dicir, que é un poeta selectivo, é un poeta que coidou enormemente o que publicaba, aínda que dé a impresión de que cisca os versos, que os dedica, etc., etc., pero é unha obra moi coidada. El mesmo o confesa,
nesta obra Elixis e outras sombras, que tamén citou Beiras en máis dunha ocasión para certificar ese carácter de obxectivo e de unidade que ten o aquel. Este libriño é apenas fragmento dun libro que despaciosamente escribo desde unha tarde fría de 1955, na que se me revelou a vía que conduce a certa literatura nostálxica e materialista apuntada cara a un futuro noso, apunta xa políticamente, de pólvora e cristais liberados. É evidente de que hai unha alusión clarísima a cousas que despois van a ocorrer e que el tiña en mente neste ano de 1974, non? Alúdeo Beiras nun artigo que despois recolle tamén en libro, que é Retorno a Méndez Ferrín, que vai ser citado. Bueno, evidentemente, esa vontade que el tamén expresa, tamén o veu unha parte importante da crítica. De todas maneiras, permitídeme facendo un gran resumo, é unha idea que probablemente moita xente non acepte. É curioso que a recepción da obra de Ferrín é acollida con entusiasmo, dedícanlle teses de doutoramento en revistas especializadas e, sin embargo, é menos lida a quen el lla dirixe, o interlocutor a que el se dirixe, pois é menos lida. Pásalle como a Biblia. Todos coñecemos fragmentos porque se predica no púlpito, porque se recita, porque se menciona en todos os círculos, pero penso que é moito menos lida que coñecida a través da oralidade, dos comentarios e da conversación. Isto ten unha explicación que, se nos dá tempo e chegamos a esa, pois podemos telo en conta. Pero, bueno, está claro que Ferrín, no 1974, ele é consciente xa dunha cousa, este prólogo certifico, esta advertencia que ele é consciente de que non é igual escribir literatura nun país xa feito, donde a literatura ten unha dimensión estética, e é unha especialización, é unha carreira, é unha especialización, é escribir nun país por facer. Ele era consciente de que ele era un escritor nun país que estaba pendente de construción. E a iso vai a dedicar, será a liña vertebradora de case toda a súa actividade, social, política e literaria. A responsabilidade de narrar a nación. Porque sabía que nese intento, en esa forma de facer, de narrar a nación, estaba poñendo as bases e os fundamentos justamente desa construcción. É dicir que iso é o que nos quere decir con Elixis e outras sombras esa confesión, non? E claro, que é o que pretende Ferrín? Variando os xéneros, a poesía, a narrativa, o conto, o periodismo, todas esas actividades, lóxicamente o mundo ensayístico, o mundo da investigación, anda na procura, igual que na política, na procura de buscar fundamentos, de fundar fundamentos, en definitiva. É dicir, que era tan clarividente neste sentido, el quere borrar a presentación de Galicia a través de unha cultura intermedia. El sabe que iso é un problema que nos ten sin voz, que nos ten mudos. El quere, de Pondal a Nogueira, periodizar a literatura ao amarse da literatura castelá. E fai unha tese de doutoramento para demostrar iso. É dicir, que quere que se diga cántiga, e non cantiga, porque cantiga, en definitiva, son as cantigas de Santa María que se popularizaron, e decimos cántiga, e reivindica esa palabra. Porque para Ferrín as palabras, e poño un exemplo moi pobre, pero que poderíamos, eu teño aquí varios, pero non quero alongar. Isto, para Ferrín as palabras non teñen un referente obxectual, vaso, e collo vaso, auga, e collo... Non. Ferrín as palabras son como os ladrillos con relación aos proxectos arquitectónicos. Ele está facendo un edificio, e as palabras están relacionadas desde o primeiro momento con ese edificio.
Por iso as extrae de tantos sitios diversos. Desde logo, é un dos poucos que non descoide a oralidade. Era unha atención que tiña sempre presente a oralidade. Ahora ben, el defende a introducción no noso vocabulario de toda a creación literaria, porque a creación literaria, sobre todo a poética, era o fundamento, o alicerce da pureza da que temos que arrancar para encontrar justamente todos eses fundamentos dos que el falaba, non? Teño aquí citas, pero que non ven ao caso, non? Isto, se ese obxectivo de narrar a nación é o que lle dá unidade a toda a súa actividade, como se pode coller e unir xéneros tan diversos, experiencias teatrais, literarias, de todos os xéneros, a investigación, como se lle pode dar unidade? É curioso. É a intertextualidade. Ferrín, todo, non fixo máis toda a súa vida que dialogar. Con quen dialoga? Dialoga ca música, co teatro, cas cancións, cos espectáculos internacionais, cos grandes escritores clásicos que xa se citaron aquí, cos escritores anglosaxóns, cos escritores norteamericanos. É un conxunto que reúne sempre ali con esa base de diálogo. Eu teño aquí uns exemplos, pero que son a cada paso, non? A cada paso estáse celebrando, dice agora, 1976, 50 anos de Con pólvora e magnolia, que renovou a poesía galega. É unha cousa moi ben traída pola crítica, pero Ferrín, na antoloxía popular, Heriberto Benz estaba escribindo xa igual, é dicir, cos mesmos objetivos, co mesmo estilo e cos mesmos objetivos, é dicir, que non había, pero bueno, se non hai ver é ben trovado, é dicir, estamos celebrando en definitiva algo importante, non? Pero, por exemplo, no poema, bueno, unha epístola a Darío, polo paso da idade fatigadas, perdóme de río, se introduzo no meu discurso a sombra de Quevedo. É dicir, que está aquí nun poema Miña casiña meu lado. Hai 30 versos de Rosalía intertextualizados co seu propio poema. Miña casiña meu lado. Ai, Dios mío, é unha especie de letanía. Pero que está constantemente intercalando un diálogo con Rosalía. Isto na antoloxía popular cita nada menos que ao lado, por exemplo, ao lado de Quérua, cita a Bembo, pero que terá que ver Quérua? Sí, eran dous mundos, pero el dialoga con eles. Bueno, podíamos poñer, podría chamar por Quérua, e despois tamén por Bembo de Mármore, Lucente, etc. Son exemplos constantes. Agora ben, que significa a intertextualidade? Ese afán de diálogo. Ese afán de que o galego e a nación galega dialoga de igual a igual coa cultura universal. Ese é a teima e o objetivo que está perseguindo Ferrín, sen intermediación. E máis, nós contribuímos a solidificar o discurso universal da literatura, non? Tamén me van cumplindo os 15 minutos, non te apures. Eu a toda a xente como Ferrín que nos regala esa obra, que nos regala o seu talento, eu chámolle cosmógrafos. Por que lle chamo cosmógrafos? Porque tomo como modelo o mapa de Fontán. O mapa de Fontán, este home recorrendo Galicia a pé, a cabalo, en burro, facendo medicións. Para que? Para que por primeira vez poidéramos albiscar e ver a nosa terra. Tanto é así que pasou, cando Fidalgo de Otero Pedrallo está a morrer e lle queren, que a última vontade quere ver por última vez o mapa de Fontán, non?
O mesmo poderíamos dicir de outros personaxes importantes noutras facetas e noutros campos. Isto mesmo Murguía no pan historiográfico. Pois ben, Ferrín, no plano da literatura, no plano das súas actividades de investigación, etc., é un auténtico cosmógrafo. É dicir, un personaxe, unha persoa que inventa espellos, inventa aparellos, artefactos que nos permiten ver a todos a través deles. Non é que teñamos que decir o que di el, senón que nos dá estes artefactos para que a través deles podamos ver a nosa propia terra, a nosa propia realidade. Moitas gracias. Moi boas tardes. Boas tardes. Moitas grazas polo convite para participar nesta xuntanza con Ferrín, ainda que non esteña físicamente aquí, non? Despois, tanto que levamos escoitando, non sei que teño que decir, eu que podo estar algo, porque eu creo que está casi todo dito, e, se me apurades, pois, abondaría con o que dixen que foi grabado na escolma do documental que fixera Forcadela en uns anos da miña referencia a Ferrín. De todas maneiras, e sobre todo, despois do que acaba de explicar perfectamente a xeitos no plano do Ferrín escritor, fundamentalmente, e de todo o que nos acaba de contar o Foz, que realmente que é o testemunha máis importante, porque é un testemunha vivo de toda unha historia que non está contada. Porque incluso dentro do que podría ser a historia, bueno, non está contada de verdade, non? Lo que é a historia da formación, do proceso de evolución do nacionalismo galego desde os anos 50 até os anos 70, sigue máis lonxe, a auténtica historia non está contada. Por qué? Moi simple, pois porque a maneira en que as xeracións nacidas entre o 30 e o 40, poñamos por caso, o 30 e tantos e o 40 e tantos, da que formo parte eu, por exemplo, as xeracións que viron a luz do coñecemento dende a nené xa baixo a bota do fascismo franquista nos anos 40, as xeracións estas tuvemos unha relación que se convirtiu traumática coa xeración inmediatamente anterior, que era a xeración que creou, por exemplo, a Galaxia. É a xeración ponte entre a xeración Nós, a xeración Galaxia, e a xeración do que chamaban os novos. E as novas, porque había novas, aínda que se fale pouco delas, pero non eran moitas, pero sí. A ver, eu coñecín a Ferrín, dadvos de conta. Eu coñezo a Ferrín en 1955. Ou seña, hai máis de 70 anos. 70 anos de coñecemento, 70 anos de relación, 70 anos de amizade, 70 anos no que houve un par de ocasións de desencontros, pero que nunca tuveron máis importancia que un fenómeno episódico por circunstancias moi concretas que non tuveran apenas duración. Bueno, ahora dadevos de conta que Ferro, cando chega á universidade, Ferro do 38, eu son do 36, por riba eu cheguei á universidade con un ano de adianto, entrábase normalmente ingresadas aos 17 anos, eu ingreso aos 16 porque levaba un ano adiantado no bachillerato, por lo tanto, eu comenzo a universidade no outono do 52, eu estou en terceiro curso cando chega Ferro.
E o mesmo Ferro ten contado, concretamente volveu no contar nunha sesión, nunha conversa entre Ferro e Maiseu, gravada no Museo do Mar de Vigo hai poucos anos, formando parte do documental que montaron os Coira, Jorge e Pepe Coira, comigo de vivir dúas veces, que di que ele chega a universidade, a universidade, no claustro da universidade, de repente ve que pasa un rapaz que vai falando galego con outros. Ese rapaz que iba falando galego con outros, que era unha excepción no mundo dos estudiantes, era Oveiras, e cando nos coñecemos. Pero hai o primeiro fito é no momento en que, recén chegado el, se organiza por iniciativa de dous membros da directiva do Círculo Mercantil e Industrial Compostelán, que estaba no Pazo do Preguntoiro, un ciclo de conferencias sobre poesía galega que realmente organizamos os estudantes, pero que non é que os organicemos os estudantes para convidar a persoeiros da cultura a que dean conferencias sobre poetas galegos, non? Non é que convidásemos a Otero, convidásemos a que dixexa. Non, é que o ciclo ten a originalidade de que somos os estudantes os que damos as conferencias sobre cada un dos poetas, empezando por Rosalía e rematando precisamente o que o último fora precisamente Manuel Antonio. E ese ciclo, cada un dos rapaces, porque éramos xente moi nova todos, estamos falando dese ano, foi no 56, bueno, pois había outro que recitaba poemas do poeta do que se fixera a conferencia. Eu ainda conservo na casa a tarxetiña que se fixera co ciclo, co programa dese ciclo. Ferrín considera que ese é un punto que marca como final dunha etapa con esa outra etapa, porque coincide, efectivamente, de feito, Ferrín falou sobre Pondal e eu recitei a Pondal. E Ferrín dicíame, ademais, é que ti non me fixeche caso, eu suxerinche uns poemas de Pondal para recitar, ti escolliches outros. Recordo que, sí, efectivamente, a miña paixón fundamental do poemario de Pondal era a Campana de Pondal. Bueno, pero que ademais é o momento en que se empeza a producir unha fractura traumática. E esa fractura traumática agudízase no momento en que, al feito de que parte das xeracións desa, dos novos, culmina as súas licenciaturas universitarias fora da Universidade de Compostela porque non había as licenciaturas correspondentes, por exemplo, fundamentalmente os que facían filoloxía, teñan que ir ou a Salamanca ou a Madrid. E, por lo tanto, Ferrín, dos que se van a Madrid, como vai, pois, os roxos, non? Ramón Lorenzo, Bernardino Graña, etc. Entón, eso vai incidir no que acontece no Consello da Mocedade. Cando se convoca o Consello da Mocedade, que foi exactamente todo como xa explicou Foz, e coa iniciativa, co papel fundamental de Antón Moreda, cando se convoca o Consello da Mocedade, eu xa non estou en Galicia, estou en Madrid, pero asisto a algunhas xornadas, concretamente a algúns debates no Barbiño, na Porta de Mazarés. Pero non estou hasta o final. E o que ocorre é que, en realidade, aí o que vai a aparecer é o sector que xa é precoz, que vai por diante de todos os outros nós. Eu estou no sector que aínda está na órbita do proxecto político de Piñeiro, e o sector, en cambio, xa se fora desa órbita absolutamente e estaba moito máis radicalizado e, sobre todo, moito máis lúcido. Visto en perspectiva, en realidade, o que pasa é que, por exemplo, a diferencia entre Ferrín e Maiseu, nese plano ideolóxico, é que Ferrín foi moito máis precoz en chegar á lucidez sobre a diagnose, en términos ideolóxico-políticos, da problemática e das doencias de Galicia como povo, como nación, máis camiños. E entón, está o sector que aínda estamos na onda do que é Piñeiro, e aí o que pasa é que ese sector estamos dispostos a levar á práctica
o proxecto de Piñeiro. Que era Piñeiro? O proxecto de Piñeiro, como Paco del Río decía nos anos 60, cando estou en Vigo e traballo para Galaxia, sobre todo para a revista Economía de Galicia, etc., víamos constantemente, decía, mira, Xose, a diferencia entre Ramón e Maiseu é que Ramón é galeguista, culturalmente é federalista, e eu non, eu son nacionalista e son socialista, por eso aceptou ser o primeiro secretario xeral do PSG, aínda que era un partido de diseño socialdemócrata. E quería montar ou reproducir, como temos falado moitas veces Ferrín e Maiseu máis tarde, o modelo non tanto europeo occidental como o modelo alemán, modelo que exclúe a partidos comunistas e que hai as dúas pernas que son un socialdemócrata e un democristiano. E o proxecto de Piñeiro era que o partido democristiano que o montase o grupo que estaba alrededor de Xaimila Couto en Vigo e que nunca foron capaces de facelo. A non ser capaces de facelo e en cambio que promovese a constitución do PSG en agosto, a constitución formal, en agosto, no despacho de Sebastián Martínez Risco na Coruña, do Partido Socialista Galego, entón hai unha simetría e hai queda coxa a cuestión. O feito de que non se consiga que o grupo de Xamilla monte, polo menos formalmente, un partido democristián galego, unido ao feito de que no ano 58 o grupo de Galaxia negárase a aceptar a proposta que viñera do Consello de Galicia de reactivar o Partido Galeguista, de facer proselitismo, de non facer iniciativas que puxesen en perigo a política cultural, pero facer unha instalación progresiva no país, algo parecido que fixo, por exemplo, o PNV en Euskadi nos mesmos tempos, bueno, é que eles o que apoiaban, o que aportaban era financiamento e relacións internacionais, e iso é unha sesión na que eu estive un pouco de, como se chima eso, os figurantes, de figurantes mudos, o López Nogueira, Maiseu, Franco Grande. Fomos os tres que nos roban porque vixen que tamén había xente moza. Non, 58. Na Casa de García Soen, na Rosaleda, presidido por Ramón Otero Pedrallo, presidente, por Gómez Román, o último secretario do Partido Galeguista no interior, e por Cabanillas, bueno, pois ali o que se dixo foi que non foi a liquidación do Partido Galeguista. Esa liquidación, combinada con que non se chegase a organizar un partido, digamos, centro conservador en clave, por lo menos galeguista, de democracia cristiana, de Xamillo, foi de lugar a situación desastrosa de a nación galega, o nacionalismo galego, cando no canto da creva democrática, no proceso potentísimo que se dá nos anos 70, toda a traición dende arriba, dende fora do poder e tamén dende dentro, dá lugar ao pacto do franquismo e, por lo tanto, a reforma política do irreformable, como decía eu, e, por lo tanto, que é unha transición que se fai en clave de dereita, en clave absolutamente anticomunista, antidereita, antiprogresista. E entón, eso foi fatal para este país. Por lo tanto, eso está explicado precisamente por o feito de que o sector que ainda estábamos baixo influencia do proxecto de Piñeiro adoptásemos a postura de non un só partido político coa proposta que procedía de Moreda e que estaba apoiada por todos os axentes. Eu non sei se foi propiamente unha expulsión porque non estaba xa, pero que si está claro é que eso, o que foi, é que aí morreu o Consello, o rompeu, expulsáramos a vos e os que quedaban simplemente non podían facer nada porque non eran capaces de facer nada. Ben, e agora vou retomar a cuestión noutra dimensión que é máis de Ferrín comigo. E que quero decir algo que me parece que non está suficientemente coñecido nin se lle dá a importancia que tivo para a trayectoria do nacionalismo galego no decenio dos 70. É o seguinte. Bueno, a miña relación con Cribeiro e con Ferrín e con Raimundo Patiño, fundamentalmente, era unha relación de irmandade total absoluta. Eu estaba en Madrid, eu íame con eles os días, os domingos, que eran os únicos días que podía, participábamos
incluso como extras, nas filmacións das películas que tiña que facer como traballos de curso o Alexandre Quiveiro cando estaba na Escola de Cinematografía. É unha foto famosísima, verdad? A foto do Cadaleito, que era un guión moi estilo neorrealismo italiano, claro. Era no Manzanares, moi perto da Ponte dos Franceses, cando ali non había urbanización ni nada. Entón, nunha beira do Manzanares estaba unha parella facendo amor e por outra baño dos matorrales veñen un cadaleito, sempre unha caixa de morto, levada por 4 individuos. Os 4 individuos que levamos o cadaleito son Ferrín, Raimundo Patiño, Herminio Barreiro e eu. Bueno, pero aparte deso, a cousa é que cando eu me quedo absolutamente desasistido en Madrid, porque estaba nunha situación moi precaria, preparando a miña tese doutoral, que era un disparate, porque era nada menos que los factores de desarrollo na economía de Galicia, e decíanme, os cátedros decíanme, pero eso que es, non? Pero que estaba traballando, recollendo moito material que logo me serviu máis adiante, pois resulta que exilian por segunda vez ao catedrático que era o meu mentor, que era Prado Serrarte, que xa estuve no exilio dende a Guerra Civil. Bueno, e é cando, entón, Brando, no 63, precisamente, a Galaxia me propón que me veña para Galicia e me faga cargo da revista Economía de Galicia, que era unha revista espléndida, pero que estaba estancada porque o director era Xaimilla e Xaimilla non daba tirado para diante da revista e podían perder o permiso. E cando me fago, e instalome en Vigo. Ao instalarme en Vigo, eu resulta que me paso dentro do 63 e 69 nunha relación cotián constante, quase absolutamente cotián, con Ferrín e con Cribeiro, fundamentalmente. E Cribeiro durante os primeiros anos, porque despois volve para Madrid, pero en ese momento está en Vigo. Por que digo isto? Pois porque esa relación cando Ferrín é o secretario xeral da Unión do Pobo Galego dos anos 60 e eu son o secretario de Relacións Políticas Exteriores, non son o secretario xeral, que era Paco del Río, do PSG, dun PSG con un diseño dun documento fundacional de ideolóxico político moi socialdemócrata light, a estilo máis ben alemán, excepto unha parte final, pois resulta que eso combinado co meu traballo sobre a propia realidade de investigación, cando estou investigando sobre o que ocorre co mundo rural galego, que ocorre cando descubro realmente as claves de por qué a Galiza convirte históricamente nunha colonia interior e por que a Galiza sufre o atraso propiamente dito, etc. Como vai ser logo enunciado no ano 72 no libro de atraso. Entón, eso dá lugar a que eu me vaya virando a esquerda cada vez nun movimento constantemente acelerado. Eu vou mirando a esquerda, eu ademais é cando efectivamente sigo indo a Francia, a Inglaterra, e cando eu entro no marxismo, cando eu empezo a comprender o marxismo, cando empezo a ser marxista propiamente dito, intelectualmente e metodolóxicamente, e ademais cando me mergullo na epistemoloxía estructuralista. Primeiro estructuralista, o estructuralismo de esquerdas, por lo tanto, o estructuralismo xenético. E todo eso combinado coa miña relación con Ferro e con Cribeiro, ainda que Cribeiro estaba no PC, pero estaba no PC prexando para que houvese un PC galego, e cando conseguiron marcharnos, bueno, pois isto dá lugar a que a ósmose sexa cada vez máis intensa. E desemboca non feito que no ano 69, cando eu xa queimei as naves e viñenme para Compostela, encargado da cátedra de Estudo Económica e sin ter, en principio, perspectivas de poder gañar as oposicións, logo gañeiras, pois isto elaboramos Ferrín e eu, por iniciativa de Ferrín, o documento conxunto UPG-PSG, coa participación tamén de Cabino Nogueira, que acababan de fundar con Xan Facal e compañía Galicia Socialista. E tamén coa participación, máis simbólica que outra cosa, de Xavier Pousa, o pintor que daquela do UPG. Por que digo isto? Porque ese documento é un documento que senta as bases das coincidencias entre as dúas polas do nacionalismo levado adiante pola mocedade, das novas forzas nacionalistas, que son o PSG e o UPG. E, ademais, marca a virada definitiva á esquerda do PSG. De feito,
No ano seguinte, no PSG, elabórase unha reformulación dos principios ideolóxico-políticos que xa non teñen nada que ver cos anteriores, son socialismo marxista, planificación descentralizada, colonia, etc. Todo eso, por lo tanto, e que importancia ten ademais? Pois que ese, ainda que se difundiu máis tarde, é coñecido polos equipos directivos das dúas organizacións e é o que inaugura unha alianza entre o PEGA e o PSG para montar plataformas antifranquistas para unha creda democrática que de outra maneira serían de cada un. E así non o fomos. E entón, é cando a Comisión Labregas, o SOC como o Sindicato Obrero Galego, como xermo do que vai ser NG, etc., a Asamblea Nacional Popular Galega, incluso a DEGA, ainda que foi iniciativa do PSG, e finalmente o Consello de Forzas Políticas Galegas. E todo iso ocorre en 5 anos na base do colaboración entre a UPG e o PSG, con unha asimetría grande en canto aos contingentes aportados polo UPG e o PSG, que eran moito máis importantes do UPG, máis activos, pero que daban lugar a que houvese moita incorporación de cidadáns antifascistas que se incorporaban sin necesidade de incorporarse a un dos dous partidos. Como había dos partidos e a cousa aberta, eso dá lugar a que, por exemplo, na EPG houvese unha contingente de militantes moi importante que nin era do UPG, nin do PSG, nin dos partidos, eran simplemente da NPG. E iso acaba co famoso golpe dos coroneles. Cando realmente se produce o golpe interno na UPG, no que descabezan a Ferrín e a súa equipo. E o descabezamento de Ferrín do seu pico é o que dá lugar a que eso mude completamente e que, por exemplo, que o PSG, en vez de ser visto pola dirección do UPG como un compañeiro de viaxe necesario, por lo menos, é visto como unha organización sospeitosa, por lo menos, de españolismo, porque estábamos con relacións políticas no ámbito do socialismo europeo, etc., exteriores, e non só confinados aquí. E dá lugar, por lo tanto, algo que foi moi negativo para o proceso que viu nos anos seguintes, sobre todo no momento en que dende fora e dende arriba dinamita a crema democrática por parte da colaboración inestimable do PSOE de Felipe González e isto, bueno, fan aquelo que explicou moi ben Joan Garcés en Sobranos Intervenidos. O pueblo español non foi sobrano, realmente tomaron as decisións dende fora e dende arriba simultaneamente o que era un proceso de colaboración no espacio do nacionalismo galego de esquerda, todo de esquerda, máis ou menos ampliamente considerado, pois en cambio o que iba para atrás a un proceso, ao mesmo tempo dende a nova dirección do PEGA que se está rompendo unha alianza que era necesaria. Entón, esa a miña aportación importante que tivo e o que significa tamén de como Ferrín era unha persona que tiña un caletre no que ideolóxicamente ele tiña unha posición moi rotunda, absolutamente inequívoca e moi radical no plano ideolóxico, pero en cambio tiña a cabeza moi aberta á capacidade de interlocución con aqueles que ele consideraba que eran sectores, personas ou grupos que era necesario entenderse ben porque eran aliados posibles, porque había proxectos comuns no fondo e que, por lo tanto, non había que empecharse en ninguna atitude doctrinaria e moitísimo menos adoptar atitudes sectarias. Por lo tanto, era fundamental o tipo de persona que podemos ter, se non che ocurriu a mediados dos 70, pois moi decisiva para o que foi a historia a proba de que era así, é que el participa no primeiro semestre do 82 no proceso de xestación no proceso constituinte do BNG hasta a Asamblea de Riazor. Non se nega a participar, a diferencia de Camilo Nogueira e a Esquerra Galega que non queren participar, ainda que a min me encomendan que intente convenceros, non queren ser, pero Ferrín participa e únicamente ao final non se integra porque el defende que debía ser xa justamente os documentos ideolóxico-políticos establecido e enunciado o principio da independencia e non o
o principio que estaba no documento da consecución de institucións políticas orgánicas propias, para hacerlo un pouco máis adecuado. Así que isto é o que eu podía, sin enrollarme máis, pois sempre me enrollo máis do que por mí, moitas gracias. Entón, imos a dar paso a persoas que querían colaborar lendo algún poema. A primeira delas é Aitor Correia. Vamos. Por voltar, que se citou a Heriberto Bens, un soneto da poesía inteira de Heriberto Bens, España. Ai, non me moro, ai, non me España. Había que hacerte un acto así, Salamántica lisa e envisgada, exudación que cede e que amarea, medo, reptil tremendo que anonada, ollo toldado, relumbrar que xea, mentira deshonesta que se axita ao vento ceibe como a unha bandeira, monstro sen terminar que necesita de nós para cumprir a súa xeira. Aire encorado que apodrece e quita o que nosotros temos confesável, espía despacioso que nos fita, loito que nos penetra e que nos baña, bafarada de podre interminável. Isto é para nós, irmán, España. Eu vou recitar o primeiro poema que descubrín de Ferrín e que me fixo volcarme na súa obra. É un poema do ano 67 que se publicou por primeira vez na revista Claraboia de León e que agora está recollido no libro que vos acaba de ler Aitor de poesía inteira de Heriberto Bens. Titúlase Ninguén e ten un verso antes de empezar, de Quevedo, que di: "Y no hallé cosa en que poner los ojos", e di así: "Terra de proseguir e non dar nada, despaciosa Galicia que nos levas acochados en ti, lento veleno que pon nos ollos unha cousa verde, lingua que me enche a boca enteiramente e como a un río interno me asolaga. Quero decir teu nome e digo apenas xente de terra, homes lentamente un por un devecendo e sendo nada. Galicia, como a un río que se estiña, terra de esmorecer, patria do vento. Quero decirte un nome e digo Dorna Baleira, mergullada Dorna Negra, grande arados en bois, feira sen xente, noite que ven, enorme noite fría. Quisiera alzarme o canto como a un puño e por na miña voz teu nome ergueito, pero non hai ninguén para escoitarme. Gracias. Llevas tú. No, tú, hombre, tú, venga, anda. No, Dejo no, yo, no. sí, paso. Oh. Bueno, un privilegio estar aquí con los mestres que nos rodean, Ferrín que nos convoca, e Beiras
que vamos a decir, pois é un placer enorme. E os que escoitei aquí, todo ha sido realmente un tesoro, recollo un tesoro. Bueno, aí teño un afago. Vou ler solo un poema que Alexis para mí a poesía o importante, diría que todos habéis nomeado a poesía del Ferrín, sobre todo a parte política e tal, pero poesía, política, un poeta e a política están totalmente trabados. Non concibo un poeta, non político, non radicalmente comprometido, non o concibo. Entón, en Ferrín dase eso de unha forma extraordinaria. Sentárame ben chorar nesta noite. Porei en Irlanda, Vilanova dos Infantes, dúas rosas no ferrol de ferro, e os teus ollos infideles no gume de crepúsculo. Intentarei porme diante de min por unha vez, e deixar nas portas bandeiras esfarrapadas, pimentel e silgos rotos. Sentarame moi ben, chorar, e unha paipa darame ese ton o casei, cando fillos de carne miña e non de Petra Pómez desfansen a valorios entre os dedos. Sentarame moi ben, un arreguizo en leito de metal, e só sei, considero, entendo, nembargantes, a botella do docísimo aguardente de non ser home xunto a man. Sentarame moi ben un descarregar, horror e certa insanía, porque teño un cabalo que nunca tiven, este crepúsculo. Sentarame moi ben, diante dos ollos cóbregas e detalles de acibache, que digan, eu só, perdome, cinza, desesperado, vento, foula. Sentarame chorar polo meu pasado, eu, como alabastro, ergueito, nos abrentes illa louvada de cristal cunqueiro. Naturalmente, sentarame ben, paipa e alcohol. Doces entregas, causas chinas, enquestadas, lacas e como sedas e cerdeiras. E o negro fondal do viño que perdemos onte. Sentarame de azul, o que non digo. Chorar e contemplar no teito horrendo que se comba a creva, presencia impar de partes túas que endexamais me deches. E súpeto tremendamente, mas que Stolfen, onde a miña aldea e os amigos, ou calquer cousa rompida e moi veciña, reclamando cecais, nai ou patria, celta, ou simplemente pedra. Cuidado, usura, certas mediodías, calquer cousa do que non ten sombra. Digo que máis non teño nesta noite. Digo que estou a chorar. Son como quen canta e cego o canto contra o gran silencio que estala e trae un tiro no bandullo. Acabamos un texto moi especial para nós porque envióunolo Ferrín para o día de hoxe, para nós, e vai no ler Paco, e xa remata Manolo Callao un par de pezas musicais. E fechamos aquí. Gracias. É unha carga con unha nota moi breve. Antes, un segundo, quería agradecerle ao meu amigo Domingo, que é o autor deste magnífico cartaz e pola súa generosidade, porque non cobrou ningún peso. O texto de Ferrín, carta que enviou, se chama Vigo con Ferrol. E di: nací en Ourense e viví moito en Vigo. Tive a ocasión de establecer amizade con xente ferrolá que contribuiu a facerme unha idea da falsidade de algúns tópicos sobre a cidade dos Arsenais. Por unha parte, cheguei a imaginar un Ferrol onírico, retorto, contradictorio, e por outra, vin a cidade intelectual e proletaria que ocupaba o seu sitio. Estou seguro de que varios relatos da miña xuventude
están ambientados nun ferrol fantástico e por veces cruel. Pero un día petou na miña porta a realidade. Era o 10 de marzo de 1972. Contoume os detalles do asesinato Xoana Torres. A cal, ainda que veciña de Vigo, mantiña forte vinculación coa súa cidade natal. A policía de Franco desfixera a tiros unha manifestación obreira cando marchaba por onde as Ponte das Pías que había mortos e feridos. En horas seguintes, a organización obreira difundira un chamamento ao pobo de toda Galicia para se manifestar contra o asesinato de Ferrol. Durante todo o día e parte da noite, estivo Vigo facendo e desfacendo a pulso coa policía unha acción que non puido ser reprimida. Os portavoces clandestinos de marzo referironse aos acontecementos de Ferrol e as respostas antirrepresivas correspondentes. A folga xeral acadada en Vigo e outras localidades foi algo nunca antes conhecido entre nós. Un espírito de unidade ou irmandade Vigo-Ferrol nace e prorrógase de moitas maneiras. Ten un sentido pensando como espinazo do combate anticapitalista en Galicia e no territorio da loita global antifranquista. Eu interpreto este convite que me facedes hoxe como manifestación particular do eixo Vigo-Ferrol. Gracias por iso. A vedez e a mala saúde impídeme a miña xuntanza con vos. Pero é algo no Ferrol de aceiro e pensamento confundidos, que me atrae como imán as limaduras metálicas. Repito palabras de Manuel Antonio, o poeta da vanguardia de Galicia. Mais será. ¿Qué le voy a hacer, pues, amigo? Bueno, boa noite. Vou cantar unha cantiga sola porque hai que marcharse. Moitas grazas por convidarme, neste caso, a Paco San Pedro, que foi o que me fixeu a mí, e unha honra estar con toda esta xente maravillosa que é por acá, e con vos. Cantiga do amante preso. Esta é unha canción que escoitei fai moitísimos anos nunha casa aquí en Esmelle, que tiñamos unha casa alquilada que marchaba a luz continuamente. E tivemos a sorte de ter a Antón Seoane, que é o autor da música. Unha noite de lareira maravillosa, estou cantando con nós ali 3-4 horas. A ver se me acordo ben desto. Boas noites, amiga, digoche dende a cárcere, neste espacio de sombras, limita a sacarme, promontorio de pelos, elevase no sangue, e a luz como un cheirume, esvara negravante. Detéñense as palabras, os pensamentos pairan, como un mostrego tépedo, o corazón se cala. Na cadea hai menceres de nevo en cada ollada, e ratas grises fanse con buratona e alma. Hai unha dor cega que cada cousa mancha, e por mias antigas ao corazón se engana. Hai unha dor cega que cada cousa mancha, e por mias antigas ao corazón se engana. A espiral da tortura, as fantasmas odiadas, o libro do silencio, a tristura probada. Rematan nesta noite, o miña ben amada, para escomenzaren logo
que cada cousa mancha e podre mias antigas, o corazón se engarra. Hai unha dorcega que cada cousa mancha e podre mias antigas, o corazón se engarra. Boas noites, amiga, digoche dentro carce, mentre o teu recordo froitifícame arde.